A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou na súa última actualización que o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 9.952. Teles 1.898 son de área da Coruña, 1.148 da de Lugo, 1.021 da de Ourense, 1.247 da de Pontevedra, 2.455 da de Vigo, 1.170 da de Santiago e 1.013 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 95 están en unidades de cuidados intensivos, 514 en unidades de hospitalización e 9.343 nos seus domicilios. Polo de agora en Galicia hai un total de 31.573 persoas curadas, que foi a que se empregou na primeira onda da pandemia. O número de ocupación da área de críticos continua a ser elevada, xa que pese a mellora dos dous últimos días, ronda 80%. Teles